A ver, que non se estaba a gravar o vídeo. Vamos a ver. Esta é a praia da Area Grande. Aí está a señal do Camiño de Santiago. A ver. Esta é a area. Esta é a praia. Mira hasta a marca onde sube cando sube a marea. Díxome un señor que cando fai temporal cruzou a carretera incluso. A praia é pequena, Aí está a parada de autobús ca Concha dos Peregrinos. Aí está o monte de Santa Tegra. Onde está o castro. A praia estaba explicando que é así tan brava porque alá detrás, donde estuvemos ti e eu quitando aquelas postas de sol, é donde se xunta a auga do estuario do Miño ca do Atlántico. Aquí, nesta carretera, hai isto para os peregrinos que termina, este é o Atlántico. Sube a brisa marina toda a terra adentro, mira. Toda a brisa. Ai, que maravilla. A de Fedorento parece ser que está aí, ao pasar esa curva, así que vou agora.